Dende que hai democracia en Caldas sempre gobernou o PSOE e todo apunta a que así seguirá nos vindeiros 4 anos. Iso sí, os socialistas precisan do apoio do BNG, primeiro para a investidura de Juan Manuel Rei, logo está por ver se os nacionalistas se acaban unindo ao equipo de goberno ou non. Polo de agora, nin uns nin outros desvelan nada. Trátase de facer algo que sea un pouco duradeiro no tempo, non? Que estemos cas tensións do día a día, poder solventar o día a día desde a tranquilidade e ver a opcións políticas claras. Iso sí, o PSOE xa se puxo en contacto co BNG. Non estamos con ninguna postura predeterminada, nos estamos pendientes, hai compañeiros que traballan isto, un ben mañán ou ben lunes teremos unha reunión en profundidade para establecer as estrategias e os demais partidos estarán facendo o mesmo, non? No bloque, que mantén os dous concelleiros que tiña, din estar abertos a falar. No día de onte, puxos en contacto con nós o Partido Socialista para ver a disposición que temos para falar e nós, evidentemente, estamos abertos a falar co Partido Socialista. Pero antes de desvelar a súa postura, o BNG celebrará unha asamblea para decidir ata que punto se queren implicar no vindeiro executivo. En todo caso, teremos unha asamblea local do BNG esta fin de semana e nesa asamblea tomaremos as decisións que teñamos que tomar para encarar o futuro. Mentres esas negociacións non comezan, tanto Juan Manuel Rei como Manuel Fariña valoran e celebran os seus resultados. O candidato á reelección salienta que, malia perder un concelleiro, logrouse que o PP non se fixese coa maioría absoluta. É certo que, hai que felicitar o resultado do Partido Popular, é bo. Ora, desde hai moito tempo les viñan ca matraca de que era a maioría absoluta segura e parece que non. Entende que o retroceso do PSOE ata os 5 concelleiros débese en parte ao desgaste natural que supón estar no poder dende hai tantos anos. Con todo, matiza que a renovación da lista dos socialistas supuxo tamén reter unha parte moi importante de votantes.